celebrando as nosas letras, o noso idioma, ese nos que nos criamos, no que amamos, e no que ás veces, cando as cousas non veñen ao xeito, tamén nos enfadamos. Este ano, adicaronlle un home co que eu tive a inmensa fortuna de compartir charlas, Manuel María. Era un home doce, tenro e que falaba pa ese niño. A maioría das veces que o vin, estaba xunto a él, Saleta, a súa dona. E nos seus ollos, nas súas miradas, víase esa complicidade que só dá o amor. En fin, que este ano non temos que facer unha contraprogramación ás letras galegas, porque Manuel María era, e sigue sendo, por medio da obra que nos deixou, un boa xeneroso. Bueno, boa tarde. Que gusto vermos aquí a todos. Maravilloso. Ben, eu vou falar un poquinho das Irmandades da Fala, porque este ano son alcaldes portacollistas, xunto con Manuel María, co gallo do seu centenario, que celebramos, vale? Entonces, inda que seguro que xa todos son descoñecedores da influencia deste movimento, permitidme aportarvos uns moi breves datos bibliográficos. En xaneiro de 1916, Antón Vilar Ponte comenzou nas páxinas de La Voz de Galicia unha campaña para a creación deste movimento. En marzo publicou un apunte para libros que se chamaba Nacionalismo Galego, nosa afirmación regional. Esta idea foi moi ben acollida. O 18 de maio do mesmo ano reuníronse na Coruña unha serie de personaxes entre as que destacaban Manuel Ubrí Freire, Florencio Mamón de Lores, Uxío Carré Aldao, Luis Porteiro Garea e o propio Antón Vilar Ponte xunto co seu irmán Ramón. O objetivo deste grupo era a exaltación e o fomento do uso do galego, tendo en miras unha perspectiva máis amplia para reserar a vida no seu conxunto. Despois desta agrupación coruñesa, creáronse outras en vilas e cidades como Compostela, Monforte de Lemos, Pontevedra, Ourense, Vilalba, Ferrol ou Betanzos, ata chegar a un total de 28. Quero subliñar que Mondoñedo tamén tivo alcance e formouse unha agrupación destas irmandades, como se reflite nun artigo de Antonio Reigosa, que vos paso a ver. 22 de outubro de 1917, homenaxe a Veiga a Constitución da Irmandade da Fala de Mondoñedo. Gran colofón a San Lucas de 1917, pois promovido pola Irmandade da Fala da Coruña e o coro Cantigas da Terra celebrouse en Mondoñedo unha emotiva homenaxe a Pascual Veiga. Para participar deste acto chega a Mondoñedo na tarde do domingo 21 o coro Coruñés Cantigas da Terra, co seu presidente Ladio Rodríguez a fronte. Acompáñaos Luis Peña Novo, secretario da Irmandade da Fala da Coruña. Antes os viaxeiros fixeron parada en Vilalba. Ali o coro coruñés cantou no templete da Alameda. O chegar a Mondoñedo falle o recibimento ás autoridades locais, a comparsa os Pacheco e os orfeóns Pascual Veiga e Brisas do Masma, que obsequian aos coruñeses cunha serenata. A 10 da noite celebrase no Salón Teatro do Casino unha velada e o presidente de Cantigas da Terra da lectura dun saúdo do alcalde da Coruña, señor Puga. O lunes 22, ás 10 da mañan, o coro da Coruña recorre varias rúas de Mondoñedo. Ás 11, fórmase unha procesión cívica ata o Camposanto, e diante do mausoleo de Veiga pronuncian discursos o presidente de Cantigas da Terra, Eladio Rodríguez, e o alcalde de entón de Mondoñedo, Ramón Martínez de Insua. O xuiz de Orixes Coruñesas, exercente Mondoñedo, Pérez Fontán e Villarroel, e Luis Peña Novo. Despois de depositar unha coroa de flores naturais sobre a tumba de Veiga, remataba o acto con interpretación do himno galego. Pola tarde, logo de pasar polo cantón, o coro Cantigas da Terra visita o seminario e participa na festa galega que se celebra no Campo dos Remedios, xunto cos orfeóns Pascual Veiga e Brisas do Masma, e as comparsas Estos e os Pacheco. Ao remate, houve un desfile e becalas. A todas as actuacións e atos acudiu numeroso público. O coro Cantigas da Terra regresou a Coruña esa mesma noite. Xa lle pasen mal. O día 25, o xornal El Ideal Gallego publica unha nota de agradecemento a Mondoñedo e a todos os mendoñenses asinada polo presidente de Cantigas da Terra, Eladio Rodríguez González, e polo secretario Salvador Fojón. E o día 27, no mesmo xornal, Antonio Maseda fai eco do agradecemento aos coruñeses e a Irmandade da Fala por escollaren a composición de Veiga como himno de Galicia. Maseda aproveita a ocasión para lembrar a actitude de Manuel Murguía,
cando nun estatuto publicado no Almanaque Galego, editado en Buenos Aires por Manuel Castro López, 1 de xaneiro de 1915, puxo en dúbida a autoría do autor ou popular da Alborada da Veiga, ao que despois Pepe creo que non vai falar disto. Vale? Constitución da Irmandade da Fala de Mondoñedo. Non sabemos con exactitude a data de constitución desta. Calcúlase que o 22 de outubro de 1917, ou datas inmediatamente posteriores. A instancia do abogado Vilalbés e secretario de Irmandade de Fala da Coruña, Luis Peña Novo. Formalízase en reunión celebrada no Salón Teatro do Casino, quedando orden ao directivo da seguinte maneira. Conselleiro primeiro, Eduardo López Santariguitián. Cronista e arquiveiro, concelleiro segundo, do Dolino Trigo. Tenente do alcalde e director de la voz de Mondoñedo, es secretario. Antonio Maseda, abogado licenciado en Filosofía y Letras. El vicesecretario José María Rego González, banqueiro. Tesoureiro, no era banqueiro precisamente, Jorge González Redondo y Serrano. Propietario, e como vocáis os señores, José Polo Folgueira e Antonio Ferreiro Lamas. Figura na Irmandade Mindoñense numerosos socios pertencentes a todas as clases sociais, asegura a prensa de época. Bueno, volvendo ao tema das Irmandades da Fala, estas agrupacións colaboraron ou integraronse nelas persoas tan senlleiras como Aurelio Ribalta, Antonio Noriega Varela, Ramón Cabanillas, Antón Losada Dieguez, Vicente Risco, Ramón Otelo Pedrallo ou Florentino López Cuevillas. Foi interesante, feito interesante, é que o 14 de novembro de 1916 aparece o seu órgano oficial, a Nosa Terra, que será un referente básico na historia do noso país. A partir de 1918, as Irmandades empezan a ter un componente político e así nace a primeira Asamblea Nacionalista de Lugo. Nesta Asamblea surde o Manifiesto Nacionalista, o cal, rachando definitivamente co nacionalismo, constitui a base común de todos os programas do nacionalismo galego ata a Guerra Civil. Neste manifesto, as Irmandades marcan o seu programa político nos seguintes puntos. Detiña dúas partes. A primeira parte eran objetivos prioritarios. O primeiro era autonomía integral para a Galiza. O segundo, autonomía municipal. O terceiro, ingreso de Galiza na Sociedade de Nacións. E o cuarto, procurar as bases para facer posible un federalismo con Portugal. E dentro do outro punto, eran os objetivos que tiñan para Galiza. Eran unha serie deles, son 14, como os vou a ler rapidamente, que era o primeiro, o poder legislativo encomendábaselle a un parlamento elexido polo povo. O segundo, o poder judicial estaba sempre desenvolvido por cidadáns galegos. Saltar aquí o término que se ha constituído de cidadán galego, ou sea, carta de cidadanía galega, algo absolutamente revolucionario. O terceiro, régimen tributario propio, sin intervención do poder central. O cuarto, confidencialidade do castelán e o galego. O quinto, algo moi revolucionario, igualdade de dereitos das mulleres. O sexto, supresión das diputacións provinciais. Non comente. O sétimo, legislación das competencias que se estimen exclusivas do Estado. Oito, plena potestade do docente. Nove, administración e non construción dos camiños de ferro. Da autovía, da oito. Décimo, fixación do cupo de forzas para que se consideren oportunas e precisas para manter a orden no país. 11. Control de política económica, bancos incluídos. 12. Sustantividades do dereito foral propio galego. O 13. Recuperación por parte das aldeas dos montes comunais. E o 14. Soberanía estética de Galicia. Conservación da construcción de estilo digno, el propio de cada marco xeográfico. A miña pregunta é moi sencilla. Quen de vos non estaría a favor deste programa? ¿No? Ou que este programa non nos sirve como tabo de lanzamento para a recuperación dunha identidade nacional propia, da que estamos tan faltos, por certo. Bueno, pois ben, cada un que reflexione como lle veña a idea na cabeza, pero tentemos que estas ideas, estes precursores, non morran nin fiquen no esquecemento. Eu como mindoñense, de feito que son, menos risas. Que se hai por que ven. É ciudadano mindoñense, que conste. Son ciudadano mindoñense, residente, mil amor. Tratarei de levar o aprendido nas Irmandades de Fala aos eitos cotidianos da miña vida. E de aquí convido vos, os de fora, os de alén da Sexta, a vir este ano a San Lucas,
A relembrar estes fitos históricos dos que antes falei, e irmos todos xuntos a festexar que seguimos vivos e loitando polo país, porque Galicia precisa de todos nós. Ole. Bueno, sí, onde está? Isidro. Isidro. Bueno, ahora vai falar Cidre, que é un veciño non de Vilamo, pero así de Mondoñedo. Permitimoslle. É un amigo. Veña, diante. Pietro Monreiro. Pietro Monreiro da NASA. Boas tardes e moitas gracias por aguantarme outro ano máis. Eu este ano tiña dúdas se falar un pouco de as Irmandades da Fala ou falar dun tema máis cercano a nós, e decidim falar dun tema referente a Vilamor. Vou falar do Vilamor do século XVII, do século XVIII e do século XIX. Utilicei para iso os libros que hai no Arquivo Diocesano de Mondoñedo, da parroquia, e documentación suelta. Vamos a poder ver como, aunque é unha parroquia moi pequena, tiña moita vida. Nas fundacións e nas distintas ermitas que había neste pequeno contorno. A parroquia pertence ao Concello de Mondoñedo, linda ao norte por Masma, polo sur por Colindín, e Santiago de Mondoñedo, son parroquias. E oeste con Lourenzá, con dúas parroquias, Santa María de Lourenzá e San Xurxo. E oeste con Masma e Viloalle. Está distribuída nos seguintes barrios: Calvela, Cima de Vila, Chao do Val, Grove e Guillade. No ano 1703 había un Monte de Piedade, e unha fundación de Centeo, que fixo Inés Fernández de Aguiar, para que actualmente se dé por hora de préstito aos veciños que necesitaran para un ano de malas cosechas, fame, ca obligatoriedade ao fin do ano, devolver esa cantidad que habían collido con un pequeno, digamos, interés para seguir mantendo e poder ter esa obra pía funcionando. A igrexa parroquial é bastante antigua. Digamos que hai algunha nova do século XIII. Dentro dela hai dúas parroquias, digamos, dúas capelas pequeniñas. Unha de San Lorenza. Estaba inclusa na parroquia de Vilamor. Foi fundada en 1640 por o licenciado Lope Gómez, que era un crego que foi de San Andrés de Masma, sobre a casa que está xunto á igrexa de San Andrés, coas viñas, heredad, curioso, aquí se daba o viño, naquelas épocas, e deixou fundadas unha serie de misas. En 1773 era capellán don Salvador López. Logo, dentro da mesma ermida, había outra capela, que era de San Xoán Bautista e San Antonio de Padua, fundada por Xoán Pardo de Ulloa, veciño de San Pedro de Río, na diócesis de Lugo. Ele fixo e puxo dentro da capela por unha sencilla razón. Pensaba construir unha pequena ermida en Lamas, adicada a San Antonio. E mentres, decidiu tela dentro da parroquial. Ten catro misas, era patrón, no ano 1800, don Xosé María Moscoso, veciño de Lugo. Durante os anos fixeronse algunhas obras na igrexa parroquial. En 1682 mandase construir o sobrado do coro. En 1740 se faiga un copón de prata e o seu pé. Pintar o Santo Cristo do colateral da epístola, facer unha cruz nova e dorar o relicario en que se leva o viático aos enfermos. En 1758 múdase a porta pequena máis abaixo do sitio en que se atopa, deixando con toda a decencia se abra un tragaluz na capela maior con rellas para a seguridade e un frontal por o altar maior. Nesa época, dentro do término parroquial, había unha serie de capelas: Santa Olalla ou Santa Eulalia, Eulalia, como dicen en outras partes do libro. Estaba situado no barrio de Cima de Vila. Son patróns o crego da parroquia e ten de facenda un ferrado de pan, pouco máis ou menos. Testa en dita ermita. Ten un pedazo de herdade na parte de arriba da dita ermita que levará un carto de pan. Paga dita herdade un ferrado de medio de trigo cada ano o crego da parroquia. Ese ten obrigación de dicir unha misa cantada o día de Santa Olalla e pagar un crego que o axude a cuantar dita misa. Está obrigado a reparos da dita capela. No ano 1682 atópase decente e tiña altar, ara e atril. Págase de reparos cada ano de renda un ferrado. En 1740 o bispo manda acabar a reedificación. Debía estar reconstruíndose.
En 1741 mándase blanquear o interior da capela. Novamente, se incide na posta dun ornamento de seda novo e un cali decente, co pé de prata e a súa patena. Na visita pastoral do ano 1746 se manda demoler dita ermita, a costa dos materiais, retirando a igrexa parroquial algo que en ela se atope decente e mandando enterrar o que se atope indecente. Había outra capela que era Santísima Trinidad. Non hai fundación dela, chamase patrón no século XVIII Francisco López Teixeiro, veciño da filigresía de San Xuso de Lourenzá, eleva o crego de dita parroquia as candelas e o ofertorio entero. Ten hipotecado a facenda en Montes, todas elas está ao redor da dita ermita. Creo que é unha zona que está situada que lle chaman a Trinidad. En 1682, di o bispo que fai a visita pastoral, salió a estar el suelo mal limpio e indecente. O 30 de xuño de 1739, mándase ao patrón no prazo de 8 meses reedificar a capela, no seu defecto que ponga o demuela. En 1740, a Santísima Trinidad se haga pintar a imagen de San Marcos e ponga en ella ornato e máis necesario para celebrar o santo sacrificio da misa. Por ato de dita visita, en 1746 foi demolida e trasladadas as súas imaxes á parroquia. Os bens e terras e monte do chamado da Trinidad, que hoxe está cercado, os levaba Xosé González Valmonte, veciño da Roxo, e debe pagar cada ano 2 misas pola ánima de Alonso Teixeiro López, que era o fundador. Logo está a capilla conocida hoxendía vulgarmente como Nuestra Señora de Guadalupe, pero que foi fundada como San Pedro, que a de Grobe. Foi fundada por don Francisco Sánchez Saavedra, presbítero e veciño de Lourenzá. Edificona por encargo dos seus pais, coa advocación de San Pedro, pero conocida vulgarmente por Nuestra Señora de Guadalupe, por haber posto a imaxen dela no altar e a de San Francisco. Nela se fundou unha capellanía colativa en 1717. En 1741 a capela de Nuestra Señora de Grobe mandouse poñer un par de vinaseiras de estaño e mandou recubrirla dentro de 2 meses. En agosto do 44 se pongan 2 manteles de altar e un pie de plata al cáliz e se compre un paño de seda bien cumplido para el color de la casulla. En 1746 se di Nuestra Señora de Guadalupe, cita en Grobe, pie de plata al cáliz, e faise mención dun pequeno fraude, e dolo, con que ha procedido poniendo en dicha capilla al tiempo de la visita, el patrón. Un cáliz prestado, fingiendo ser propio de dicha capilla, queriendo hacer este artificioso modo luxuriosas las justas determinaciones de su Ilustrísima. O 22 de xuño de ese mismo ano, a capela de Nuestra Señora de Grobe procedese a poñer un amito e 2 manteles para os altares, e se abra unha claraboya na sacristía. No ano 1752 era capelán don Antonio Nicolás Regueiro. Este ano se manda a poñer a caixa e asegurar a ara que está no altar, branquear unhas corporales e dorar a patena e copa de cáliz por dentro. Comprar un ornato por estar indecente o que ten. O 12 de xuño de 1752 mandase facer o escalón, o paso que subo o pórtico, deixando con toda seguridade e decencia e se quiten unhas pedras que está xunto a él. No ano 1773 se fai con alba de liencia, se reparen as dúas vidrieras que ali se poñe unha vidriera con reixas e as dous tragaluces de ermida e se asegure un vicio que tire el arco maior. O patrón tiña a obligación de reparar a ermida e formar un libro coa copia de fundacións. En 1830 era capelán don Pedro María Yáñez, presbítero e veciño de Cousela, en Ribadeo. Logo temos, digamos, a máis importante de todas as capelas que había era Nuestra Señora de Peña, de Francia, que está situada no lugar de Guillade, e foi fundada e levantada as súas expensas polo cuengo Xoán López Padriñán, e fundou unha capellanía ao seu irmán don Antonio, sobre a casa e lugar que está xunto a ermida. As misas de obrigas dirán o capelán o crego que fora da parroquia. Tengo a obligación de dicir unha misa cantada o día da Virxen do Rosario. E o capelán que fora ten a obligación de axudar a cantar a misa e poñer a cera para ela. E dito o crego leva a mitad das candelas e ofertorio en todas as funcións de Pascuas. No ano 1674, este mismo poengo, Antonio, no seu testamento fundou un vínculo da familia dos Pugnas, que no século XIX posuía don Jacobo de Parga, veciño de Betanzos, e despuso a obrigación de 10 misas, limosna 3 reais por cada misa. Tamén fundou o vínculo de las Roxicas, noutras zonas se conocen como as Roxicas, do cal era poseedor no século XIX doña María Valmonde y Peña, muller de don Fernando y Vázquez, veciños de Viveiro, coa obrigación de 6 misas ao ano.
En abril de 1682 está totalmente decente, composto, e tiña dúas mesas, unha delas, un misais, un deles novos e outro vello. Falta compoñer os corporais e limpiar os purificadores. En 1745, 17 de outubro, o coengo don Antonio María Amieiro Padriñán, no seu testamento agregou unha serie de bens, co obrigación de 4 misas. En agosto de 1753, se faga entrear toda ela por dentro, e se poña unha cruz coa esfixe de Cristo. E se enterre a que ten por estar indecente, carcomida e falta dun brazo. En 1758 se compoña e repare o teito. En suyo de 1768 se branquee e faiga un novo purificador, poñendo vidrio e beatillas nas súas ventás e cubrindo con lienzo as súas aras. Pregamos que o gran mecenas foi un capellán chamado José Leitón, en 1826, o cal, nos poucos anos que estivo ao frente da capellanía, regalou unha campá para a espadaña, que tuvo un coste de 400 reais. Unha alba, dous amitos, dous purificadores, dous cornaltares, dous manteles, unha cuberta de bandés, dous candeleiros e un crucifixo de bronce, dúas sacras e por altar, encuadernou un misal, e retellou a ermida, branqueouna, puxo bastidores nos tragaluces e compuxo as portas. Espero non vos haber dado moita data que os creemos. Pero un pouco así, a grosso modo, a historia das distintas capelas e fundacións que había na parroquia de Vilamor, no século XVII, XVIII e XIX. Así vai. Agora vouvos presentar a unha vella coñecida de moitos dos que estades aquí. É veciña nosa, dunha fermosa vila, a Pontenova, e ela cose palabras, un fío máxico, que entrelaza as vainicas de tal maneira que cada poema é capaz de transportarte ao mundo que ela te queira levar. María José. Pois boa tarde a todas e todos. Efectivamente, estou na miña casa. É moito o que celebramos hoxe aquí. Primeiro celebramos o volvernos a encontrar. Para mí sempre é un placer, ano tras ano, estar aquí. Celebramos o centenario das Irmandades da Fala e logo celebramos tamén a vida e a obra dun poeta particularmente cercano. Cercano físicamente, porque era daqui de Lugo, da Terra Chá, e cercano porque el foi particularmente permeable, particularmente sensible á sociedade na que vivía Manuel María, particularmente permeable ás inxustizas da sociedade que lle tocou vivir e ao sufrimento que elas conllevaban. Eu son da idea de que a poesía debe de ser sempre, en todo momento, espello de realidades incómodas, porque ao final a inxustiza e o sufrimento que ela causa é o mismo en todos os tempos e en todos os lugares. Entón, pois un poema para empezar precisamente de sufrimentos innecesarios. Hai unha historia de pés descalzos que sempre se repite, de silencios enquistados no frío, dunha nena sen pelo que dorme na lama. Asunción de Xestán apañaba bosta de ovella para estercar as leiras, descalza, en Mindelo, sen zapatos, negábanse os camiños. Nas praias de Lesbos varan pequenos zapatos cada día, porque tamén hai mortos a vagar descalzos na espiral eterna. A raíz da mandrágora fixose bolboreta e falou na cunca de té. Así son os vosos zapatos. Bolboretas de as molladas anunciar un río que vos arrastrará, que nos arrastrará como arcánxeles cegos. Señas sete garzas brancas, acróbatas no silencio da materia. Entón, por que me pides que respire ca estabilidade dos gases inertes? Non sentes a dor primeira da danza neste crisol de moléculas orfas? E o mellor, se non fosemos vulnerables como a auga na area, se non rachásemos como a fé no espello da desesperanza, podería navegar esta atmósfera cos pulmóns secos. Mas dixen que non, amor. Escollí un insomnio
Somos cinza de astros extintos, e non vou afogar a inocencia na densa felicidade dos cobardes. Bueno, e como a poesía sirve un pouquiño para todo, pues tamén sirve para falar de amor. Vai para un compañero que teño aquí, nunca lle dedicara un poema, que sea esta vez a primeira. Intuímos a luz e pechámola no círculo dos brazos. A noite non foi quen de rematar o poema que nos brota como margaridas na ausencia de espacio, na alquimia da pel que era auga, auga de mar, amor, a recompor a curvatura do horizonte, a curvatura da boca no sorriso. A noite non foi quen e pechamos o poema coas crevas do sueño compartido. Bueno, entón eu agora teño que presentar aquí a dos elementos peligrosísimos. A ver, cando queréis moito compras é moi difícil falar delas, non? Eu a Sara quedo moitísimo. Quinda que nos pelexamos moito, buah, temos feito un quilómetro que outro por aí xuntos... Equivocándonos de carretera... Tenme engañado moito de carretera, pero o sea, non xeres un GPS e levada a Sara, Bosco, que é o peor que vos pode pasar. É coruñenta, deportivista, bueno, non podía ter todo bo nesta vida, Dios nos lleva toda a vida. Coruñenta, sin máis. Fuco conozco fai moito menos que a Sara, pero bastante traballinho tes afrontando nela. Hai cousas peores. Son xente nova, son xente moi nova, son xornalistas, son o futuro do país. E veña, vinde pa aquí, veña. Ben, nós tampouco tiñamos moi claro o que ler, e ao final, como eu son da Arzúa e ele de Santiago, pois, pensando en Arzúa e en Santiago e nas letras galegas, decidimos que un bo vínculo que une Arzúa e que une Santiago e tamén a Coruña e Teo é, ni máis ni menos, pois que Ánxel Casal, non? Porque que sería das letras galegas sen ele? Entón, imos vos ler un artigo que publicamos en Praza Pública no verán, no aniversario do seu pasamento, de cando atoparon o cadáver nunha cuneta en Caceiras. Ás veces as letras son perigosas, forman ideas, ensinan, divulgan e, sobre todo, prevalecen. Sobrevive un individuo almacenadas en papiros, rolos, libros, enciclopedias. Alá polo XVIII, o francés Diderot comezou a usar a imprenta para mudar a cosmovisión dunha sociedade arcaica anclada no antigo réxime. E desde el, tipógrafos e máis tipógrafos quixeron usar a tinta e as linotipias para mudar o mundo. O corpo dun deses tipógrafos apareceu nas aforas de Santiago nunha noite de agosto de 1936. Curiosamente, asasinárono a mesma noite que o poeta ou que el mesmo lle editara os seis poemas galegos, Federico García Lorca, foi asesinado en Granada. Poderíamos, erradamente, cavilar dun fracaso porque a morte en sí é un fracaso, pero non. Porque as mans dese home, chamado Ánxel Casal, estamparon a cultura e a literatura galega do primeiro terzo do século XX, nesa loita sen cuartel para que a lingua galega fose un idioma cultural. A biografía de Ánxel Casal é, en certo modo, a biografía do libro galego, ou se o preferides, a súa biografía é a nosa bibliografía. Casal editou a Otero, a Risco, a Castelao, a Cunqueiro, a Manuel Antonio, a Cabanillas, a Blanco Amor, a Amado Carballo, a Víctor Casas. Do seu taller saíu literatura, historia, ensaio político, propaganda. Con el colaboraron ilustradores como Xoane, Camilo Díaz Galiño, Maside. En definitiva, editou de todo e para todos. A Casal corresponde o mérito de facer unha literatura nacional e popular sen complexos. E non só iso, senón tamén un esforzo económico e humano o que renunciaron os grandes capitais galegos da época. Así o afirmaba o seu discípulo Antón Mateo Pena nunha entrevista de 1997. Non se ten valorado, dicía, o esforzo empresarial de Casal. Todo o mundo ten falado moito do cultural e das obras,
pero o esforzo do día a día de Casal por manter unha empresa desas características e vivir dela nunca se ten recoñecido como debera. Porque moi ben que todo o mundo queira ver o ar romántico, pero as cousas non son así. Nun tempo como aquel, con aquel material e aqueles medios, el foi quen realmente conseguiu elevar o libro galego en galego a un posto normal. Ese, que non é pouco, é o seu mérito. Fernández del Riego deixa a constancia de que Casal emigrou con 14 anos a Buenos Aires, onde traballou en diversos oficios. Segundo Xoán Brañas Cancelo, amigo e colaborador e concelleiro galeguista de Compostela, teria pasado un tempo en Cuba. Semella que foi, precisamente, na emigración, onde aprendeu o oficio de tipógrafo e onde despertaron nel, como tantos outros, os ideais galeguistas. O galeguista Xosé Vázquez Sánchez contaba unha anécdota de Casal, recollida nun artigo por Ernesto Vázquez Sousa, no que, alá polo 1936, alguén, moi preocupado pola penuria económica dos Casal Miramontes, lle preguntaba ao editor atacando, pois ia seguir arruinándose co libro en galego. A resposta súpeta de Ángel Casal foi: podía que eu este arruinado de todo, fareime con burro e irei polos camiños do país adiante vendendo literatura galega. Casal naceu na Coruña a finais do 1895 e foi asasinado no 1936. O seu corpo apareceu nunha cuneta de Cacheiras, en Teo. Os verdugos asañáronse co galeguista, co alcalde da Fronte Popular e co editor. Empezaba o intento de xenocidio cultural. Os asasinos de Casal detestaban de xeito especial o seu labor de editor, labor que se viu tronzada na flor da vida, pois aínda non cumprira os 41 anos. Os falanxistas odiaban o editor, pero tamén o impresor. Ese impresor que non pechaba o seu obradoiro tipográfico nos anos da República a ningunha das forzas políticas de esquerda, anarquistas, comunistas, socialistas. No obradoiro, sito daquela na Rúa do Vilar, número 15, quedou desde abril de 1993, unha lápida que colocou o alcalde de Compostela, Xerardo Estévez, a instancias dos organizadores do primeiro Congreso de Poetas Alófonos en Lingua Galega. No Congreso, entre outros, homenaxeábase a García Lorca, que correu nas mesmas datas para ello destino ao de Casal. Ese día, o 17 de abril de 1993, leuse in situ un poema do escritor Juan Pérez Creus, titulado O 19 de agosto, no que figura esta evocación: pola quintana dos mortos, dúas sombras vagan, o poeta e o editor pola quintana. En agosto do 36, Ángel Casal estivo no cárcere de Santiago con outros presos republicanos, algúns dos cales foron dibuixados polo lápis de Camilo Díaz, o pai de Isaac Díaz Pardo, ao que pasearon a noite do 13 ao 14, día no que o seu corpo apareceu nunha cuneta en Sá, en Palas de Rei. Esta peza fundamental da plástica antifeixista chegou ás mans de Díaz Pardo, que o puxo nas mans de Luis Soane, que o guardou durante os anos da crua represión nunha caixa forte en Bos Aires. Unha vez máis, Díaz Pardo e Soane procurando que non se apagara a cacharela do nome de Ángel Casal. En ese álbum está o derradeiro retrato do tipógrafo. Prendérono en Arzúa e sacárono do cárcere da Falcona a golpes de culata. Deixou unha toalla, unha pastilla de xabón, unha chaqueta, unhas zapatillas e un reloxo. A súa casa e o seu taller foron asaltados e roubados polos fascistas, as súas máquinas expoliadas e desaparecidas. Pero, como dicía, esta non é a historia dun fracaso. Continúa nas mans dos tipógrafos, dos editores galegos e en galego que recolleron ese legado enchoupado de tinta vermella. Ese legado que prevaleceu ao individuo e tamén na memoria colectiva, que é a única ferramenta para a restauración da xustiza. Agora dou paso a un home curtido polo vento. A súa única patria é a liberdade do mar. Entre redes e peixes nacen poemas que son auténticos disparos ao corazón. Xosé Iglesias. Bueno, Chus, moitas gracias por convidarme. Xa non é a primeira vez que estamos aquí. É verdade que me encanta
dende ali, dende o mar da María Antonia da Coruña, chegar a estas terras de Mondoñedo, toda a comarca, disfrutar desta Galicia interior, non? Bueno, como xa estades un pouquinho cansos dos poemas de transfusión oceánicos que vou ler hoxe aquí, son poemas novos, son poemas inéditos, e bueno, os que estedes grabando, gravades si queredes, pero vos pido por favor que non os subades ás redes sociais porque está o poemario en concurso, e bueno, eso sería... Bueno. Entonces, antes María leu un poema de amor e este, pues igual é un poema de desamor, non? Porque ela me dixe... Ela me dixe sempre... Que mal rollito! Sí, me dixe, non pensas máis que non falas máis que do barco. Entón, eu cabreime e escribín este poema, non? Este poema que se titula como o meu poemario, a religión do mar, non? É o que sentimos os marineiros. E digo así... Abarroamos o minoteiro os catro puntos cardinais, o chicote da marea, firme no diafragma, na mistura do xíxeno, a bretema da xerfa, o cheiro do algaso, incrustada nas córneas a cara oculta da lúa, a circunferencia da rosa en cada filamento do iris, nas extremidades, a estrada única cara ao mar, no eixo das vértebras, pendurado ao punto da resaca, a inercia da obra viva sobre o péndulo da gravedade. Achicamos o salitre deste sangue cinguidos a esta terra que nos exilia. Dentro dos rituais que pode haber dentro dunha religión como a religión do mar, que son moitísimos, un deles e fago xa referencia a eses mares lonxanos do Gran Sol, é un parte meteorolóxico que recibimos a través desa emisora da BBC. A BBC cada 6 horas emite un parte. Entón, en ese parte meteorolóxico que se colle en long wave, en 198 kilociclos, vai citando cada un das partes da costa oeste de Inglaterra e máis de Irlanda, vai dicindo os nomes de todas as partes, entón vai dicindo, non? Biscay, norte, noroeste, fai tu seven, bueno, vai dicindo así. É curioso, cando empecé a andar no Gran Sol, que había mariñeros que non tiñan nin idea do que falar en inglés, sin embargo, parte meteorolóxico que dían, pero a primeira, porque era unha cuestión casi de supervivencia, non, ahora non, pero vos están falando que nos anos 50 este parte era como eso, era un ritual que había que cumplir, escuitalo, e se daba moito mal tempo, pois había que collar o aparello e ir para a terra. Non? Entón, a ese parte do Gran Sol que eu collín, ainda teño na casa libretas apuntado de todos os días, adiquei este poema, non? Que é un poema dese mar maior, non? O mar do Gran Sol, e así. Biscay, Finister solon di Fasnet, Aresi, no mar, voan as palabras como lóstregos, hercios encriptados nas ondas, sentencias firmes dende o xalleo. O mapa das isóbaras crava nos ollos un coitelo, os patróns escriben no diario o nome da ficha sobre a ruleta. Borrasca anticiclón, west to northwest, 4 to 7. Sen estrelas, non hai coordenadas, sen horizontes o rumbo racha rosa pola súa raíz. Sanon roca almelin ábredes, as estachas ábrense camiño entre os norais da rutía, ningún amarre, ningún nó sostén as amuras o firme. Caroleste, Kilibex berra os nosos nomes no código internacional. Somos escravos do aparello, do abrente que engoliu a carta na que navegamos. Gelboy Ventri, Milforhaven, Casteltown, calquera patria é nosa ante a porta que colasa as agullas. 940 milibares de crevanto na sobrequilla. A bodega é a áncora do océano. Sin peixe non hai retorno. Forsten, increasing, several gain, elema. Ese sello do que falo neste poemario, que é soltar as estachas, embarcar nun barco e exiliarse da terra, non? E di así. Exilio, a terra
do meu movimento de traslación, o pó das esquinas dos móveis, o cobiso da árbore, silencio, chío dos pasaros, a voz dos nenos, o arrecendo do forno do pan, exilio, as subres de cada un dos mamíferos, as follas caducas do outono, os beizos do amor, e penetro o sal líquido de todas as estacións. Izo, no mastro, a bandeira, azul e blanca, todo o horizonte. Gracias. Bueno, pois agora teño que presentar a Fran. Fran e eu conhecemos fai pouco, relativamente pouco, porque ele é de... Como os demais? Mundo Forte, non? Non, era de Mondoñedo. É de Mondoñedo, pero é Mundo Forte. Entón, ten algo aí, unha mistura que esas que fai ele. Conhecemos, falar tres ou catro veces, vernos aquí, vernos por Mondoñedo, creo que tomamos unha vez un viño, e pouco máis. Sei que como se dice, locutor de radio. Funches, vale. Toca guitarra. Desde hai pouco. Toma clarinete. Desde hai moito. Desde hai moito. É como agora en Mondoñedo temos un bispo que é clarinetista tamén. É dos Muíños. É dos barrio dos Muíños. É como o bispo non má... Ui, non se derramar, No. É como do bispado, como un guardar dinero para mi amor. Fran, sorprendemos. A ver que nos conta, Fran. Bueno, vos, Fran Bouso. Sí, con decir que era multifaceta, xa decía todo. Bueno, dice, multifaceta e dos muiños, xa estaba. Dos muiños, claro. Dos muiños, é que cada un tira pose, entonces como Carlos é dos claro, muiños... Claro, está aí tamén o Francesc, que é meu veciño, do que nacer. Que o biche nacer, bueno, que me veu nacer, coño. Pensei que era que vira nacer, tira, chico, no. Tira, non me cabra. No, a miña nai dice que son aprendiz de todo experto de nada. Eu penso que é o que mellor me define. Moitas veces pois, atrevo-me a facer cousas que ao mellor non deberan, e sobre todo pois, despois de que a recitara María José e o patrón José, pois guía, non? E dixemos que a auga era o petróleo século XXI. Quén? Quén foi? Quén o dixo? Non! Non pode ser. A auga é túa. A auga é miña. A auga é nosa. A auga non é das Koplovich. Primeiro foi o ouro. Logo o ouro negro. Agora, auga, petróleo do século XXI. A auga non é túa. A auga non é miña. A auga é nosa. E ben, esa que esta xuntanza para festexar que hai 100 anos alguén viu a necesidade de que este país tiña que ser este país, viu a necesidade de organizarse para defender este país, defender o noso, foron as Irmandades da Fala e tamén celebramos nesta xuntanza que o 17 de maio, ou este ano, está dedicado a Manuel María, do cal xa falaxedes moito, queda moito por falar. Pois eu unha noite que non dormía estando en Monforte, escribí unha cousa que é pois, unha noite de insomnio. Onte tocou unha noite de insomnio, deron as dúas, as tres, as catro, escoitei o tren. Non podía estar en Mondoñedo. Estaba en Monforte. En Lugo, tren, Monforte. Tivo máis, xa o levo no escudo. Non sei se é máis polos templarios ou polo ferrocarril. Chaca, chaca, pip, pip. O amicado, bip, bip, como corre camiños. Adormecera lendo un poemario de Manuel María que dormira 50 anos en Mondoñedo. E pasei. Vin un control de vías. Unhas pancas de cambio de agullas. Pensei na vida, no destino, no cambio. En Iñaki Gabilondo, en Antón Milán. O fecho estaba aberto.
podría mover a banca, pero non me atreví. Xa para rematar, pois sería vos cantar unha cantiga que fala unha historia que me parece dunha historia que me parece moi bonita, que moitos de vos xa coñecedes, porque moitos de vos xa estivechedes na pola fía que fixemos no mes de abril, aí na Casa de Xuvento de Mondoñedo, unha historia organizada pola Elga, con Antonio Rigosa, recitou Margarita, recitou Chus, participaron moitos, e algúns de vos, pois, a vos vin ali tamén. Entón, pois, xa coñecedes de que vai. Pois é a historia dunha pícara que sendo moi noviña era dunha familia moi numerosa, eran uns 9 ou 10 irmáns. A súa nai traballaba nunha fonda aquí en Mondoñedo, eran de San Vicente, de aí, preto da Sesta. Pois pasou por aquí por Mondoñedo unha compañía de teatro ambulante e viron naquela mociña pois unhas dotes interpretativas que lle resultaba interesante. Entonces pediron en adopción, e deron en adopción. Deron en adopción, marchou coa súa nova familia. O pai quería, ya non hai non tanto, o pai morreu, pasou a ter un segundo pai adoptivo, unha terceira familia xa. E o destino, despois de recorrer o noroeste da península, pois levounos a Portugal, entraron por Valença, ali desfixo a compañía e marchou co seu terceiro pai, segundo pai adoptivo, para Lisboa, e ali pois empezou a facer teatro, formouse e acabou sendo unha das principais actrices do Teatro Dona María II de Lisboa. Morreu nova, con 23 anos, dun tifus. Chamábase María Manuela Rey. Ches nenas en estrela, e acabaste estrelada. Estrela rutilante, da que todos namoraban. Luche moza en Lisboa, xa sabemos cosa boa. Sabedora, pensadora, e sobre todo, interpretadora. Central de datos. Non baila ningunha data, ningunha soa coma.
teño orgullo de contar coa súa amizade e ademais de telo de veciño no fondo desta parroquia. Con todos vós, Pepe de Noriega. Salió pola retaguardia. A balago, chao. Bueno, boa tarde a todos, logo. Unha delicia estar un ano máis aquí con todos vós, nesta festa das letras. Moitas gracias a Chus e a Manuel por ensaiarnos con esta velada unha vez máis. A nosa obriga sempre de lembrar a obra do poeta Noriega Varela, por ella voz hoxe a un poema longo titulado Antes, a fala antes e a fala ahora, co gallo do centenario das Irmandades da Palma. Noriega aparece por intres como un dos poetas da lingua galega máis enxebre. En este poema é onde se atopan os ditos dos labregos mellor arredondeados, pero sen rexeitar nunca a deixar o seu rastro individual. O galego dos labregos aleáns é empregado sistematicamente por Noriega, reproducindo a fala popular e sen ningún afán normalizador, pois non concibía máis galego que o do propio mundo rural, opoñéndose a todo intento de crear un estándar común. A partir das Irmandades da Fala, foron introducindo certas verbas en galego, mas el, máis tarde, el rexeitará con dureza os seus intentos normalizadores, pasando a denominar os seus membros como irmauciños da tala, defrontándose con eles por este motivo. Este poema, datado en 1900, está caracterizado dentro da poesía descritiva, como unha briosa defensa das tradicións na fala, nos costumes, no arte, nos xeitos, ridiculización dos exotismos. Ninguén, excepto Rosalía, describiu con máis fortuna que Noriega o aspecto externo dos nosos labregos. No duro traballo da labranza, na leva vivacidade da festa, ninguén, excepto talvez Rosalía, compraceuse con máis simpatía e graza que Noriega en pintar con trazos vigorosos e gran luxo de cor o traxe dos nosos labregos. Devoto da tradición, o poeta amaba o traxe tradicional e o seu esquezo afixía-o. É un laio de Noriega que non se vexan xa, a miúdo, aqueles dengues vermellos que tan encantadoras facían as nosas rapazas e que desaparecen as altas e airosas monteiras, os curtos calzóns de botóns áureos, os brancos chalecos dos nosos labregos e os característicos panos longos que de entrambos petos penduraban. Estes versos longos es comezan así. O que a Galicia malqueira pode vivir sosegado. Fun o 28 a feira e non vin ninguna monteira, nin un dengue colorado. Quizás alguén non me crea. Os sombreiros de Sevilla están de moda na aldea. E non hai bonita nin fea que non chufe pa toquilla. Pon medo se eu teña a Dios. Na vida de meus avós, un mantelo era un tesouro. E menos dunha onza de ouro non se mercaba un dos dos. Agora, campo ao mercado. E algunhas que nin para sal teñen un carto no peto, visten que meten respeto e astra se enfocen en cal. Os mozos son máis profanos. Queren parecer xitanos. E aquí en Vilamor ainda se usa un fargallo dunha blusa que envolva sete paisanos. A lingua de Rosalía, rico caudal da harmonía que prendou a castelar, moitos la saben falar, e os máis non lles ten pie.
con Manuel María Boume de Día de Parrafeo. Na beira do río Miño, onde descanso o Chairevo, á sombra dun castiñeiro froleceron estes versos. Versos aqueles sinxelos que nos deixastes acentos, e que eu tamén os conto como a abella polos dedos. Eras penas de rodas, meu poeta irmán da raza convinemos e le marxeu nun soneto dedicado a ele. Majestuosos penedos diante teño, e debaixo dun carballo vos exalto, a sombra con toda a xente veño, meu Deus, quen vos puxa aí no alto? Salouquiño ceiba a gaita na altitud, que sempre musa montañesa será. Deuto de año, da montaña serás tú, eu polo de agora son da terra xa. Pon medo a si eu teña a Dios ollardos, xa na máis chegar deixastes nos pardos e liviñas e que entre os pinos. Verdes son os prados da nosa terra, e fastuosas as penas da serra que velades polos nosos destinos. E grazas a Álvaro Cunqueiro, tamén, que velou polas elexías á miña vida pequeniña, Manuel María, o segundo libro escrito en galego na Galiza, despois do primeiro poemario Muiñeiro de Brétemas, que dicía, naquel tempo miserento, sen unha mínima normativa que guiase a escrita, descoñecendo a nosa literatura anterior, o único que nos preocupaba era escribir en galego, sen plantexarnos outros problemas. Dito por Manuel María. E pechamos cunhas verbas do músico cantor ao grande poeta da Matria Galiza, que xa non ten novos versos para cantar. Deixan-nos feridos aquelas lembranzas, pero o seu recordo sempre vivirá. A veces, a veces. É fácil presentarte porque tú tens un libro maravilloso, tens aquí unha biografía, naceu en Barcelona no ano 65, vive en Rois no ano 2016. Xa dende antes, non me guste anos, xa vive ali dende antes. 50 títulos publicados, bla bla bla, libros de producción, banda de señal, ensayo, bla bla bla, todo moi bonito, tal. Bueno, espera que vai publicar este libro que está recén saído, non me equivoco, non? Recén saído a imprenta. Non o liño, evidentemente. Acaso yo me con a luz, con exemplar, acaso yo, con exemplar. Supoño que sea tan bo como todos os anteriores. Pode facer un inciso, en o primeiro capítulo machón, eh? Compadre. Pere é un caso singular. Nació en Cataluña, fillo de pai, que os pais son andaluces, non? É residente a Rois, en Galiza. Escribe en lingua galega. É que nos era moito de nós saber escribir tan ben na nosa lingua como lo fai. Ademais, é só un amigo de corazón, dos que están cando teñen que estar. Vente, pai. Era algo. Vamos a comprar a partida hoxe. Vamos a medias, non o chero. Non, porque Boas, desta vez estaba preocupado, comentaba a Chus que prefería que me presentara ela, que presentaba mellor que Manuel, pero esta vez estivo a altura, non foi tan mal. Ben, nada, iso de ser galego, catalán, iso é indiferente, o importante é non é ser, é querer ser. Ben, porque escribas non tes que saber falar en público, entón creo que me vou a adicar ao que sei facer, que a ler, a escribir, pues creo que me expreso mellor coas palabras que coas verbas así de viva voz, de improvisadas. Estamos aquí por dous motivos. Primeiro para, bueno, como sempre, esta boa acollida na Casa das Mañas por parte de Chus e Manuel e os pais de Chus. Eu non podo decir que estou agradecido, senón quizá teria que decir que supoño que sentides moitos de vos, non? Estamos inmensamente agradecidos
a vosa xenerosidade, creo que en catalán, diría un catalán que traspúa, vai máis alá de do voso corpo, que é o que vos escribían hoxe eso que ese cliente francés, pues creo que resume. Se credes que salía un cliente que estivo onte con vos, o que vos escribía, esa era a ocasión de lelo, creo que resume moi ben como son eles dos. Ben, estamos aquí polo pola Irmandade da Fala Galega e por Manuel María. Irmandade da Fala Galega, quedo cunha cousa simplemente, que é a difusión e o amor polo galego. E con Manuel María, é o que comentaba, non sei quen, ao empezar, o poeta das injustizas, non? Entón, isto que vou ler, creo que vai nesa liña, non? É un conto, eu dedico basicamente a escribir contos para nenos, pero esta vez fixen de maneira diferente, escribín contos de nenos para adultos. Titúlase Moros en nome, agora cando empezan os problemas da presbicia, da idade, de non saber se poñer as gafas ou non, e a luz, vou sentar. Aquí mellor. A ver, así mellor. Moros en nome. Ben mirado o título que escollín, Moros en nome, aseméllase ao dunha novela de Suso de Toro, a saber, Home sen nome. Certamente, cando pensei en como titular o que quero explicar, non sabía da existencia desta novela. Foi o meu editor legal que me dixo. Pero deixarei isto de banda, porque o que quero é, simplemente, explicar unha anécdota e non pretendo emular, ni moito menos plaxiar, un escritor tan coñecido como Suso de Toro. Ademais, tampouco son escritor. Son un neno de 14 anos. Aínda que, ben mirado, repetín hai pouquiño esta expresión, xusto ao comezo. Xa acabo de decir que non son escritor. Aínda que, ben mirado, dicía, teño que apuntar, para aclarar calquera tipo de dúbida, que o que quero explicar é o que explica Suso de Toro na súa novela. A pesar da similitude dos títulos, son cousas moi, pero que moi diferentes. Polo que me contou o meu editor legal, o director do Centro de Acollida de Menores, no que vivo desde hai 14 anos, é dicir, desde que nacín, polo que me contou o meu editor legal, dicía, a novela de Suso de Toro vai a grandes trazos, non estou seguro de que esta expresión sexa máis correcta, nen sequera máis acertada, a grandes trazos. Soa ben, ou non. A novela de Suso de Toro vai a grandes trazos, dicía, sobre a vida e misterios dun pistolero pagado polo réxime franquista para asasinar a certos individuos non gratos. A este pistolero, por mor da súa comprometida dedicación profesional, para manter oculta a súa identidade, ninguén lle conocía o nome. De aquí o título, Home sen nome, sincero. O que quero explicar tamén é sincero. Ocorreu nun rexistro civil. Non cito a cidade de onde é este rexistro civil, porque este dato é irrelevante no transcurso de explicación. E por outro lado, penso que queda ben non dicilo para investir de misterio o asunto. Ou polo menos isto é o que fan algúns escritores de novela negra e tamén algúns escritores de novela de misterio. Deixan moitas cousas en suspense precisamente para crear suspense. O que quero explicar ocorreu nun rexistro civil, dicía. Un momento. Penso que para entender ben o que quero explicar, será mellor que antes de falar sobre o que pasou un rexistro civil, faga referencia a un par de cuestións. Dilato un pouco a miña explicación para aumentar o misterio, aínda que se trate da explicación de algo sinxelo. Pode ser que a miña primeira novela sexa de suspense. Aí van ese par de cuestións. Primeira, miña nai chegou a este país hai 14 anos. Eu aínda non nacera. Miña nai estaba embarazada de 7 meses cando chegou. Era de orixe marroquí. Chegou nunha patera destas que agora están tan de moda nos telexornais. Segunda cuestión.
Miña nai morreu durante o parto. Son 7 mesiños logo. A viaxe na patera pasoulle factura a miña nai. A min, despois de 15 días na incubadora, enviáronme ao centro de acollida que dirixe o meu titor legal, que tamén é titor legal de 16 nenos e 10 nenas máis. Non sei se queda ben isto de poñer números, primeira e segunda cuestión, desta maneira que acabo de facer, digo. Quero decir, poñer números destes cando se explica alguna cousa nun relato como a este que estou a escribir. Dame igual. En todo caso, a min serveme para ordenar as miñas ideas. Perdoade, esquecín dunha terceira cuestión. Terceira cuestión. O que quero explicar non me pasou a min en concreto. Pasoulle a un rapaz chegado ao meu centro de acollida dúas ou tres décadas antes que a min. Queda mellor decir dúas ou tres décadas que 20 ou 30 anos. Dito así soa como máis literario, ou non. Chegados a este punto, esta expresión aprendín a base de ler algúns libros máis serios que as antroxías poéticas, as novelas ou as colmas de contos. Falo dos ensaios. Son un gran lector e leo todo o que cae nas miñas mans. Non sei onde lin que para ser un bo escritor hai que ler moito. Eu non pretendo ser un bo escritor, pero leo. Chegados a este punto, dicía, penso que é xusto que me centren no que quero explicar. Trátase de unha cousa sinxela. Xa o dixen non sei cantos parágrafos antes e tamén non sei cantas veces. Trátase de unha cousa sinxela, definitivo. E non lle vou dar máis voltas, porque daquela parecería que estou tomando o pelo á xente. Aos posibles lectores, quero dizer. A miña intención non é tomarlles o pelo aos lectores, nin moito menos. Neste sentido, está ben lembrar que teño 14 anos. Aos nenos, como os adultos ben saben, encántanos darlle voltas e máis voltas ás cousas. Segundo me explicou un dos meus profesores, a repetición está na base da aprendizaxe. Quería explicar unha anécdota que lle sucedeu a un rapaz que tiña 15 anos cando chegou a este país. Era marroquí, como a min. E como a min, súa nai morreu. No seu caso tamén, seu pai morreu. Morreron afogados. Saíu nos telexornais, nos xornais, nas radios. O caso é que a este rapaz levárono, despois de estar ingresado unhas 3 ou 4 semanas no hospital, ao centro de acollida de menores. O mesmo que despois fun eu, xa o dixen. O director de entón non era como o director de hoxendía. Chamábase Ramón e tiña fama de fantoche. O meu titor legal, ou seja, o director de hoxendía, tamén se chama Ramón, pero non é un fantoche. Está a punto de xubilarse e que coincidencia. Coméntase que o candidato ao novo director tamén se chama Ramón. Parece como se chamase Ramón fose un requisito para ser director deste centro. O director Ramón, fantoche, quero decir, levou o rapaz ao Rexistro Civil. Resulta que o rapaz non falaba. Os médicos dixeron que o medo que pasou no mar, estivo 10 horas na auga e viu morrer moita xente afogada, entre eles os seus dos pais. Os médicos dixeron que non falaba, dicía, polo xoc. E como non falaba, non pude dicirle a ninguén como se chamaba. A maiores, con motivo do xoc, tampouco podía escribir. Tratábase dun caso moi complexo, segundo dixeron os médicos. O director Ramón, o fantoche, reunirse co responsable do Rexistro Civil. Que nome decidiron para o rapaz este par de fantoches? Aí o vai. Mouro sen nome. Sí, Mouro sen nome. É certo. E iso que este rapaz non era un pistolero pagado polo réxime franquista para asasinar a certos individuos non gratos. Xa está. Punto e final. Isto é o que quería contar. Era unha explicación sinxela, ou non. Perdoade polas voltas que din, pero é que non domino moito a técnica de escribir. Ah, case me esquezo. Unha cousa máis. Pido desculpas, recoñezo que son un pouco desordenado. Eu sí que teño nome. Chámome Carlos. O director Ramón, o que non é un fantoche. Tivo bo gusto. Gústame o nome de Carlos. Miña nai chamábase Soraya. Nunca tiven noticias de meu pai, pero seguro que tiña un nome.
enlazando co que explicaba ao principio, agora que estamos nos refugiados, agardo que os galegos que estamos e que queremos falar en galegos non teñamos que ser refugiados na nosa propia patria por querer falar o galego. Bueno, vamos a ver outra vez. Falta un pouco de arrián. Bueno, antes era decirnos que estamos aquí dentro porque chove. Vale, e non nos deramos conta, mira. Estamos aquí dentro, a idea era facer o foro como o ano pasado, como este, pero bueno, pois pues, este mundo lleno, deste clima milanese tan cojonudo que temos. E bueno, e agora, ora, bechus. Bueno, eu vou recitar dous poemas. O primeiro, falou Fran da Polafía que fixemos a Manuela Rey fai pois uns días en Mondoñedo, e vouvos a decir que fai, pois non sei, esta semana pasada ou anterior, tivemos aquí a dous peregrins portuxeses e curiosamente falamos de Manuela Rey, eles eran de Lisboa e si a coñecían. Bueno, si a coñecían, si tiñan referencias dela e si nos contaban que efectivamente había sido unha das máis afamadas actrices portuxesas e si sabían do idilio, entre comillas, que había tido con Pedro o Esperanzado. E, bueno, como moita xente que das que está aquí non escoitou ese poema, pois vou non ler. E para os que non sodes de Mondoñedo, que saibades que Xila é a filla do rei Cintolo que está pechada na cova polos séculos dos séculos, porque a vou nomear no poema e para que non vos quededes así como dicindo quen esta muller. Entón, empeza así. Manuela Rey, din que marchache con un grupo de titiriteiros que recalou en Mondoñedo. A miña fantasía e máis eu gostamos pensar que te fuche da nosa cidade unha noite de luar a lombos dun unicornio preñado de esperanzas. Dúas belezas, a de Xila e a túa, non tiñan cabida nas terras de Miranda. Así foi como chegache a fermosa Lisboa. Tomando yo pulso a cidade e traballando arreo, chegache a ser a máis grande actriz entre as grandes. As musas do Parnaso estaban do teu lado. Ata Pedro V, esperanzado, perdeu a súa esperanza por ti. Mentras ti cautivabas ao mundo co teu arte, a princesa Xila, filla do noso rei Cintolo, segue pechada polos séculos dos séculos na súa cova. Manuela Rey, que xuntou as augas do Masma e as do Texo, e así, por medio desta eterna beleza de muller, Lisboa e Mondoñedo quedaron para sempre unidas nun bico doce e eterno. Outro, pois, é un poema que eu escribín a, pois, quizás a persoa que máis quero nesta vida, porque, bueno, creo que entre unha mãe e un fillo hai un cordón umbilical que non se rompe xamais, e era unha espiniña que non así que el tiña, porque decía que eu só falaba de amor nos meus poemas e que eu só escribía para Manuel e meus pais tiñan un e non tiña ningún. E de repente un día pois, chegou así unha musa e digo, bueno, escribín algo así. Entón, pois bueno, é para él. Natise do desexo de dous persoas. O Tesa afirmou, o xinecólogo confirmou. Un 8 de xullo, de fai casi 18 anos, vinte por primeira vez. E o teu olor, aquel que tiñas cando te puxeron nos meus brazos por vez primeira, quedouse a vivir comigo para sempre. Sentirte mamando no meu peito, mentre os teus ollos e os meus se miraban, era a sensación máis doce do mundo. Entre cueiros, toalliñas, balbuceos, dentes que saen e doen, e primeiros pasos que levan algures, transcurreu a tua infancia. Fuche feliz, e todos o fomos contigo. O tempo pasou, e fuche queimando etapas, comendo as abocados. Chegou a adolescencia. Estás inmerso nunha vertixe de sentidos e sin sentidos, pero sin deixar de ser ti. Unha boa persona. Quero te bravo.
E agora... Xa non sei como é. Ai, dale vergoncito. Ahora, dale vergoncito. Ah. Pero, mira que picado. Bueno, como que temos que estar todo un formato pechado, non máis aberto. Xa se parei unha violina. Un acto aberto e sin normas. A única normas pois, sería que, estamos todos juntos. E co gallo do ano das letras galegas a Manuel María, mis obras e manuales a fala. Puxemos este libriño de Manuel María. Pero creo que sería tamén cada un que lea onde está. Para non... Sí, entonces, vale, pero... Sí. Para que cada un de vos participara. ¿No? Pero que lea onde está, sí, non? Sí, pero que non é a que ten que empezar primeiro porque ten que despois actuar. Sí, pero, vale. Pero que lean onde están. Bueno, exactamente. Non é que digo por onde están, porque ao final vamos a acabar por onde están. Entón... Vale. Sin máis, bien, tú vas a ver. Eu vou. Vos vou a ver. Búscate, xa non se vai. Búscate, xa non se vai. Non ves, bien. Tens que percepcionares. Iso sí que non é o peixe. Son do interior. A ver, non son do interior este poema de Manuel María recórdame moito a... Bueno, a varias cosas. O primeiro son da Gaia Seca, a zona de Verín, pero non de Verín concretamente. Seca, seca. Seca de cara. Bueno, seca, sí, pero o vídeo ven con Bebiche. Este poema... A ver... unha zona bastante evidentemente rural e tamén interior. Eu penso que se hai algo que nos une a Ourense a provincia de Lugo, son varias cousas. O primeiro, penso que é o gusto por comer e beber ben, non? Eso témolo todos. En Rivera Baixa xa é outro rollo. Na Coruña non falo, porque na Coruña estás un pouco menos escaldado. Pero se penso que hai algo que nos une por encima de todo, xa que é o castiñeiro. As castañas. Este poema que se titula O Castiñeiro, recordo moitísimo. Tenho vagos recordos da miña bisavoa, ela morreu cando tiña 6 anos, pero sempre me contaba, despois unha historia que posteriormente eu fui escoitando dos meus pais e dos meus avós incluso, a importancia das castañas neste tipo de zonas é importantísima, basicamente porque miña avoa collía as castañas, metíaas na boca, mordía e as e daban aos seus fillos, e a castaña quitou moitísima fame no interior de Galicia. Pues, é importantísimo, é un árbol que deu a vida a moitísimas zonas do interior. Entón, bueno, tuve a ben recitalo por eso, porque é un árbol ao que lle debemos moitísimo, sobre todo onde o son, non? Pues, bueno, Castiñeiro, de Manuel María. Estás oi o castiñeiro no cómaro dun labradío, e como ollo senlleiro eu coido que sinte frío. Ten a copa moi redonda e ten a casca enrugada, debe sentir pena fonda lembrando a vida pasada. Como xa ten tantos anos, os seus foron morrendo. Agora, árbores estrasnos, escoitando estar xemendo. Case non hai castiñeiros, os que hai son de respeto, velliños, orfos, tristeiros e confurados do peito. Cuidado. Mira, que te Pepe, tens que mellorar isto, eh? Eso es tamén. Pepe, non se vai berrar. Xa verás. A ver, eres salmonetes, entón... Vas, caso que está moi ben. Non é, Xosé. Non é. Bueno, compañeras e compañeros, eu estive intentado a ler o de Miguel Anxo Fernambello, pero como ainda non empezou a campaña, ¿verdad? Non era plan aquí de mirarnos con estas historias. Pablo Iglesias non ten ningún. Como moito de Ferrol, e tampouco yo do co. Está dedicado a outro tipo de xente. Entón, bueno, nestes tempos nos que estamos aquí, traballa que traballa e non sabemos moi ben como é acabar todo, aquí labrego parece un do máis saqueiro. Para escravo o labrador, no inverno mollase, no brao derrete o calor. A súa vida é incerta,
O sementar non sabe se acerta ou non acerta. Para lograr unha anada, ten que contar co sol, coa auga, coa xeada. Como a terra é cega, se lle dá froito un ano, o que ven xa lle nega. Así vive o labrador, comendo pan regado con sangue e con suor. E deixamos que aquí. Pois veña, adiante. Eu que viña todo tranquilo. Aquí pensando nas terras de Miranda, escutar boa poesía e me encontro deste lado. Intranquilamente. Enredado. Bueno, con cargo dun poema a Manuel María, pues vou contar un conto tamén. O meu primeiro poema aprendido na vida foi de Manuel María. Para... Exacto, así. Para o recital de fin de curso, mandame subir unha silla despois de todas as festas durante anos. Non fixen máis que subirme de clamando a Manuel María, non vou facer hoxe. Pero ese foi o recordo do primeiro poema aprendido que nunca se acaba de esquecer de todo, non? Como primeira cousa tamén aprendida, chus, que antes iba a contar aí en el segredo, pero a contexto en público, a primeira piña en almíbar comín aí na voltiña. Entonces, por eso, claro, que sabendo todo isto, a nosa historia é moito máis intensa do que de entrada podía parecer. Con relación ao que contabas tú, ao poemario, a Fala e a Manuel María, se a nosa vida dependese de saber un poema ou unha estrofa de Manuel María, eu creo que todas e todos estaríamos salvados, non? Porque a mellor non sabemos algún dos poemas aquí singulares que teñamos, pero si sabemos cantar unha estrofa do Carro, si sabemos o Leño de Pau. Entón, non solamente que estamos aquí, senón seguramente todos os que vivimos esta gran xangada de pedra que sería Galicia, non? Entón, pois, desde logo, con máis atitude que nunca, pois, un poema de Manuel María sempre é un... É un gusto, a pesar da vergoña que estou pasando. Vai como cando tiña 6 anos, non? O grilo, de Manuel María. Era como me facían levantar así a mão. O grilo canta no lar, tamén canta na campía. Canta co sol quemador nas horas do meridía. Eu teño un grilo algareiro, que soy o come leituga. E para cantar e cantar, se viras como madruga, o meu grilo ceboleiro, ca súas patiñas delgadas, o seu traxe de cor moura e as súas antenas douradas. O meu grilo cantador é mellor co que tes ti. Cando te o dito cri, o meu xa dixo cri-cri. Sempre xa vale. Porque non estaba. Tal cual está. Ana, si, tal cual. Eu escollí este poema porque Manuel María é un dos poetas galegos que se deron conta da importancia para a poesía que teñen os nosos nomes do lugar. Ele é un dos non moitos poetas que usaron na súa poesía topónimos como parte da materia poética. A mellor usión a Boneira, o propio Reixa. Pero ele sabía moi ben a musicalidade que teñen as palabras e, de feito, por eso foron musicados tantos os seus poemas. Nós somos, xa se ten dito moitas veces, galegos somos millonarios en nomes de lugar. Temos nomes de lugar milenarios, desde antes da chegada dos romanos. Aquí temos Vilamor, que significaba Vila Maior en latín. Temos Guillade, que é un nome de orixe xermánica, que se puso contra o século VIII. Temos Grove, que é un nome pre-romano, é dicir, temos Galicia é riquísima en topónimos, o noso deber, aparte de usalos moito e de conservalos, pois é tamén ser consciente dos bonitos que son e desa riqueza que temos. Bueno, por eso vou ler este poema, que se chama Povos. O monte é raso, carqueixas,
Mais alá unha terra moura, amoreada, povos en serras, fanegas de soidá, povos humildes, ciscados pola chá, Taboi, Cela, Mosteiro, Bonxe, Aguiar, Folgueira, Matela, Sobrada, Arcillá. Despois, Xustás, Ludrio, Ansemar, Sanfiz, Arcos, Dendia, Couto de Á, Loentia, Castro, Azúmara e Bazar, Abadín, Raba de Cospeito, Guitiriz, Castro de Rei, Xermade e Adomonte, Outeiro de Rei, Moncelos e Mondriz, Támboga, Trobo, Lanzós e Mais Begonte, O Santo, Quintela, Rozas e Goidiz. Ana, no, Ana foi, sí. Ana xa está, o seguinte que temos é, e que temos aquí, Xulio. Hai pouca luz. Bueno, eu escollín este poema como cuidará de ser do outro. O Miño, porque o Miño para o Manuel era algo máis que un río, aparte de ser o pai. O río era algo máis que un río. E o corrixo neste, escollera. A ver, López, fixo. O Miño é bello e tristeiro. Sempre vai mudo e vai senlleiro. No inverno, semella que murmura un segredo con forte voz escura. Un escoita atento esperanzado, e o bello Miño sempre vai calado. Cheguei e xe madre xe non escollede un poema do libro, Veredo, e eu, bueno, na Camada María xe olín máis que atraves logo do que o leo agora, pero pasando xe páxina rapidamente, cheguei a este e asomou un nome que me deu inmediatamente a retina, que é Alonso de Lanzós, un dos caudillos da Revolución Irmandiña, e como unha parte da nosa historia da que eu creo que non se fala o suficiente e que ademais é unha das partes que eu llevo extremamente orgulloso, xa apetecemos de este poema. Que ademais, pois, recordan un pouco a relación que temos a xente que somos de cidade con certos fitos da nosa historia que nós conhecemos a través dos libros e moitas veces temos que salir desas fortalezas nas que nos encerramos para vir conocerlas ao país de verdade, ao país que se estende moito máis alá de Santiago, de Lugo, de Ourense e das cidades. E o poema é Castelo dos Andrade. Ou, torreón robusto, centinela que fuches tobeira dos andrades, a túa pedra esgueita, nada vela, somentes, lonxanías e saudades. Ou, torreón macizo e octogonal, sombra que nos engada e nos acena, non resucita o tempo medieval, non correrá para atrás o Madalena. Non aparecerá Alonso de Lanzós ao frente dos seus rexos irmandiños, derrubando os teus fortes murallós, deixando sen atrancos os camiños. Aí estás, velliño e restaurado, gardando para ninguén a terra chá. Estás aí, ancorado no pasado, agardando sin fé polo mañá. Eu elexi un que se titula Pan por dúas cousas. Primeiro, porque me gusta moito pan. Non, a máis, é unha cuestión máis profunda, non? Que creo que a cultura, o pan, tú non sabes que pode intuir. Denominador común de moitas culturas, non? Un historiador catalán dixo que Cataluña é unha terra da mestizaxe, e creo que o pan é o denominador común desta patria que nos dín España, escribo España con H, non?
estas culturas, o pan é un denominador común. E despois tamén elexín, porque é moi curtiño despois, como tiña que ler, para non dar vos máis a chapa, non... Pois dime este, escollín este. O pan, centeo, é un tesouro. Semella a terra que o deu. É como a terra de Mouro, porque na terra nace. Escolli o carro porque do Manuel calquera que escollas está ben, ten bastantes significados e gústame tanto no poema como na canción que lle cando sinto o carro, que estes días oído bastantes veces. Non canta na chan ninguén, por eso o meu carro canta, canta o seu eixo tan ben que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, anque é ás vegadas saudoso, faise no ar rechouchío. O meu carro é cernadura, sábese carballo e freixo, que fermosura a súa que fermosa a súa feitura, que lixeireza a do eixo. As cousas van saledando por onde o meu carro pasa. Carreta merva progando, tráeme a colleita para casa. Primavera. No, están todas as carpazas con hilario da súa flor. No corazón das rapazas nacen cantigas de amor. Hai ledicia verdadeira nas flores e nas espiñas. Xa chegou a primavera no bico das andorinhas. Teresa. Pois aquí nun entorno tan idílico, tan agradable, apetéceme compartir con vos, antoxaseme compartir con vos unha lembranza da miña nenez, eu son de Monforte, de cando todos os vendres nos juntábamos na plaza do pobo, bueno, que agora lle chamaba o Cardenal, non é unha plaza exactamente, e ali tiña Manuel María unha tenda, sempre estaba por ali, camiñando dentro da tenda, e todos os nenos, que xa digo, juntábamos os vendres, supoño que sería para celebrar que terminábamos a semana de clases, pois íbamos a retar a Manuel María. E o que facíamos eran as cristaleras que tiña dunha fermosa tenda, apoiábamos as mans, os dedos, e él salía correndo detrás de nós. Nos corríamos todo o que podíamos porque non sabíamos o que nos iba a pasar se nos collía. Hoxe doume conta que lo que facía era xugar con nós, porque isto era vendres tras vendres tras vendres, facíamos yo mismo, e non falábamos de que era un ou dous, éramos docenas e docenas apoiando os dedos no cristal. E bueno, non vos vou ler, porque non trouxen as gafas, e decidín contarvos isto e con esta anécdota, pois, de alguma maneira pídolle perdón. Bueno, pues escribí este poema porque, bueno, no soy muy supersticioso, pero pienso que en el caso pecha su círculo. Yo soy de Rías Baixas, es una familia de mulleiros. Na puñetera vida pensei vida parada por decir el Lugo. A outra familia de mulleiros. Pero é moito menos unha casa de mulleiros. Entonces, estou pensando en deixarles ser tampouco crente nestas cousas, e si, algo hai. A ver, las hai. Por lo menos hai muiño. E o poema chamase Muiño Roulón. E di así.
Non, que idiota. Pues, anda a roular ledo, ledo de Cantareiro. O moño roulón sobre o regueiro. O pasar invernía queda calado e despois todo o ano está parado. Ten paciencia, humildade e corazón, o moño roulón, humilde e bom. E non lle ten en vez ao gran moño que moe todo ano, o ano, o ano no país limpio. Decir que os nosos moños son de millo. Sí, sí, cositas. Agora vou dar paso a un grandísimo músico e aínda mellor persoa. Fai unha semana, xustamente hoxe, en Ribadeo, tiven a sorte de recitar un par de poemas no seu concerto. E cando me presentou, dixo que tiñamos moitas cousas en común, aínda que el non vía a vida polas miñas gafas. Xosé ven hoxe presentar a Mondoñedo o seu cuarto disco, Virada por Avante, unha delicia de disco, recoméndovolo, é adictivo. E hoxe, maestro, devolvoche o que dixeche o outro día, dicíndoche que ti, a ti, non che fan falta as miñas gafas, ti a través das túas cancións, fasnos ver a vida en tecnicolor. Moitas gracias por estar aquí con nos. Así que eu simplemente vou a vos cantar un par de cancións do disco. Permitidme. Porque pensei que o mellor despois, despois de comer e beber, igual vos apetece volver a escoitar alguna. Así por suposto. Vou a deixar a guitarra por aquí. Bueno, estas redes, este faro que construímos, pois... pretendía que ser que isto fose un... ou pretende ser que isto sexe un peirao mariñeiro, non? Titúlase Virada por Avante. Naves en goberno, mar en media bar. E unha ventoleira do nordés. Presa xa o de cambio entre a tempestade, sen a luz dun faro que guíe ao timonel. E ainda todas as lembranzas por estivar. Guitarras endrizas, golpes nas cadernas, e o compás co norte no pecado. Unha silueta que abre vías de auga e as correntes frías con sede de vinganza. E sen novas dende o posto de salvagarda, buscando respostas nun golpe de temón ou nunha virada por Avante. Coas ondas na proa e o vento na cara, nada de correr o temporal.
dos teus sonhos de resort e os diais de radio que non teñen compaixón. Probarei fortuna na ruleta a ver que cae, apostando todo a cabalo perdedor, buscando respostas nun golpe de temón ou nunha virada por avante. Toda mar na proa sen perderlle a cara, prestos e amurados a babor. Está calmo e o ceo estrelado, vela que as balizas pra nos guía. Bueno, no disco que está por aí hai unha canción que ten un título se cadra un poquinho distinto aos demais. Titúlase Arroz con ovos e salsa de tomate. Que era algo así como o meu prato favorito cando era pequeno, non? É o prato que me facía miña nai cando para apaciguarnos a meu irmán e máis a min en tardes, digamos, son, digamos, revoltosas, non? Daquela Compostela de cando éramos pequenos. Entón eu quisen recoller algunhas vivencias de cando éramos pequenos e plasmalas. Nesta canción aparecen camisetas de Arconada. Aparecen tamén aquelas cartas nas coas que xogábamos a coches, non, de carreiras, que era máximo en peso, máximo en cilindrada. En fin. E aparecen tamén os Beatles, porque ela era unha enamorada dos Beatles e sigue sendo, non? En todo caso, ela unha tarde facendo caligrafía intentou ensinarme que o verbo barrer escribíase con B. E eu, de forma tozuda, dicía que non, que era con V, non? A mí sonábame que era con V, aquel verbo e tal. E a pesar de que a liña de puntos marcaba que era con B, eu seguía escribindo por riba deles con V. Ata que colleu o dicionario e se non me ves, é con B. E eu dicía, pero a mí a profesora deixame escribila con V, non? Entón, de algún xeito, eu sempre levaba as de gañar. E así. Cun caderno de caligrafía, con paciencia na mesa camilla, aprendeume a pesar da miña tozue que barrer escribíase con B. Noite de zapatos aliñados, tres copas de porto para os magos que sempre deixaban un agasallo de máis para o cumpleanos do rapaz. Contaronme que agora está mellor que nunca, co seu coche de carreiras e o presente por ventura. Tanto amor, tanto cariño e unhas más marcadas polos fíos do ganchillo, tantas tardes de arroz con ovos e salsa de tomate inquedantas, alume lento e unha capa densa de vos sentimentos. A Quintana saúdate con cabadalá. Unha camiseta de Arconada, roupa para as medras nas rebaixas, un rock and roll que se escoita ao subir o ascensor, con Harrison Ringo por ello. Ela miraba para outra parte, as sabendas de todas as trampas,
que lle facía cambiando as regras das cartas e abochando cilindros baixo a manga. Non hai máis que ver agora, disfrutando a cada paso do sorriso de dos anxos aos que ten enfeitizados. Tanto amor, tanto cariño e unhas mans marcadas polos fíos do ganchillo. Tantas tardes de improvisada festa de disfraces e ensinanzas tan oportunas e unha sensación de sosego tan profunda que se vai frío. Non teño máis que buscar o seu abrigo. Coas vivencias de toda unha vida e as lembranzas da mesa camilla aprendeume e agora por fin xa o sei que barrer escribe seco. V de Vitoria. Tanto amor, tanto cariño e unhas mans marcadas polos fíos do ganchillo. Tantas tardes de arroz con ovos e salsa de tomate inquedanzas tan oportunas e unha sensación de sosego tan profunda. A Quintana saúdate con cada badalá. Bueno, unha cousa, se que alguén quere o disco de Pepe, eu son seu, non son seu representante, ten no aí. Pode se facer unha cura? A ver. Canta seu voz? Si, sí, canto, non? Si, sí, sí, formandos. Sí. Canto formandos. Vale, formandos. Ni son o representante, ni son o bailarín do grupo. Bueno, a verdade é que o ano 6 da nosa era, non? Os anos 6 das nosas eras son anos de celebración, porque Irmandades da Fala, en fin, Mártires de Carral, Nacemento de Castelao, 36, polo tanto, un montón de atilas en Galiza que recordar. E esta canción fala de iso, precisamente, para manter a memoria colectiva, para non esquecernos dos paseos, das burlas, das cárceles, das cadeas, para todo iso, para que siga vivo entre nós, para que non o deixemos na memoria simplemente esquecido. Esta canción a compuxen xa hai 19 anos, vai para 20 anos. Non? Esto foi antes de entrar na facultade incluso. E titúlase Foron Anos. E aí con a Manuel, entonces, e a Chus, que son os anfitrións. Cen mil homes vin vestidos de negro, traían por fin o noso desterro. Colleron os libros das nosas lacenas, prenderonlle lume xunto coas colletas. Traidores do pobo, verdugos en rostro, deixaste sen fillos algo que foi voso. Marcharon sorrindo coa súa barbarie, sen saber que deixaran a semente
dos martires foron anos, moitos anos de injustizas e tristezas, de sofrir as súas burlas cos patriotas nas cadeas. E unha noite libertaria, unha chuvia de estrelas, a memoria dos fuxidos petarán as súas xanelas. Este un canto de vinganza que lle dedico a nosa terra, mas vinganza xusta e clara, unha amiga de xenreira, a bandeira ensangrentada que cubría as nosas leiras. Sexe agora outra prova para a nosa independencia. Independencia. Foron anos, moitos anos, de injustizas e tristezas, de sofrir as súas burlas, os patriotas nas cadeas. E unha noite libertaria, cunha chuvia de estrelas, a memoria de Foutellas petarán as súas xanelas. Este un canto de vinganza que lle adico a nosa terra, mas vinganza xusta e clara, unha amiga de Xenreira, a bandeira ensangrentada que cubría as nosas leiras. Sexe agora outra prova para a nosa independencia. Independencia. Agora van tocar por rapaces, o que queira tocar e o que queira tocar. Que toco que lle deixe. A veña, pa diante. Ah, está desco viño. Que viño? Xa depois de caer. Xavi, Vieito, Xavi, Vieito, Sara e Luís tamén vai acompañar, non? Marco. Veña, veña, veña. Xa teño acordeón, xa. Veña. Acordeón, fora, veña. Si tomamos aquí, a ver, ¿dónde queréis estar?